Bueno, moitas gracias antes de nada a todos por vir. Eu quería tamén darlle as gracias a Eva, que foi a que contactou con cada unha das persoas que van os participar nas jornadas, e tamén as persoas que van participar como oradores, porque foron as entusiastas desde o momento que lles planteamos este programa. Como sabedes, e se non conto volo eu, esta é a segunda vez que facemos Fai Memoria, ante o éxito da primeira xornada. Nós, a verdade é que xa tiñamos na cabeza a idea de que isto fora un encontro anual, un encontro planteado realmente como co obxectivo de crear un espazo onde coñecer a xente que xa está traballando pola memoria nas aulas, que ten esas inquedanzas, e para aportar tamén recursos para que coñeceran o que está saindo de novo. Eu xa sei que hai material pedagóxico por aí, pero, bueno, a veces é difícil atopalo, están páxinas diferentes, moitas veces tampouco está así moi actualizado, e queríamos poder aportar libros, obras de teatro, roteiros, todo aquilo que nos poda servir ás persoas que sodes docentes para traballar nas aulas o tema da memoria democrática, e tamén para aqueles que estades en asociacións de memoria, ou para que os que tendes unha sensibilidade con este tema, que nos puderamos coñecer, non? A veces parecemos que somos como illas, que estou eu solo contra o mundo, e non, mira que morea de xente somos interesadas neste tema. A decisión que tomamos... Bueno, eu son Sol, que non me presentei. Son a deputada de Dereitos Civís, e esta área da Deputación é a primeira vez que existe, non? Quixemos chamar Dereitos Civís e non Memoria Democrática, porque realmente queremos traballar moitas cousas alrededor da memoria democrática, e non só como se pensa a memoria democrática desde o golpe de Estado do 36, senón moita da nosa historia que tamén quedou ocultada, moitas loitas colectivas e de persoas da nosa nación galega que estiveron aí, que siguen estando fora dos libros de texto. E con este obxectivo planteábamos tamén como varios obxectivos e varias preocupacións. Por un lado a carencia de contido docente dentro do currículum, tamén o blanqueamento que se está facendo en algún contido educativo de partes da nosa historia, sobre todo no referente os ideais da República, non? Moitas veces falase do golpe de Estado do 36 ou do que pasou despois, pero como que queda aillado de por que se fixo ese golpe de Estado, de todo o que quiso eliminar o golpe de Estado, e por que a eliminación desas persoas tamén rematou con eses dereitos e liberdades que se estaban tratando de conseguir coa República. E tamén, por outro lado, outra das preocupacións que tiñamos era a invisibilización e incluso deturpación da historia de persoas, nomeadamente de mulleres, que deberían ser postas en valor nas aulas para que serviran de referentes ás novas xeracións. É verdade que hai un movimento moi forte, hai investigacións alrededor das mulleres, pero a veces no currículum quedan como un apartado, non? Primeiro damos a xeración do 27, as mulleres así en sombrero. Primeiro damos non sei que, e despois temos aí o apartadiño para as mulleres científicas, e non se fixo esa inclusión, e desde logo as nosas loitadoras galegas invisibilizáronse totalmente, non temos que recuperar eses nomes. Bueno, o que nos preocupa realmente, e todos estamos no mesmo barco, supoño, é esta deriva fascista da mocidade. Nos estudos feitos no Estado español indicannos que un 36% dos mozos entre 18 e 24 anos votaría a partidos de extrema dereita, que o 38% xa non lle importaría vivir nunha ditadura, porque se iso lle garante unha vida mellor, non? Tal como lle están dicindo nas redes sociais, pois que isto da democracia como que xa está obsoleto. E digo mozos, non? Porque maioritariamente son homes os que mostran esta tendencia ideolóxica. E nela inclúense todas as temáticas que inundan as redes sociais, nas que se educa a nosa rapazada, non? Racismo, homofobia, misoxinia, belicismo. Esta exaltación das ideas supremacistas é o que está invadindo todas as redes. Por eso, coñecedoras desta situación e de que tamén
que as escolas non o van a solucionar todo, non? Porque realmente agora o maior asente educativo das nosas nenas e nenas desde ben cedo son os dispositivos móviles, non? Que funcionan así como eses educadores autónomos que pasan moitas máis horas ao día moldeando as opinións e crenzas da rapazada que a propia familia ou a escola. Polo tanto, non é que queiramos poñer toda a responsabilidade do que está pasando, nin toda a posibilidade de salvación desta situación nos docentes, pero sí que é importante tamén o que podamos facer desde a escola. Coñecer as cifras dá medo, sabemos que o algoritmo, ademais, que chega ás redes sociais non é neutral, que parece que todo o que hai nas redes é eso, pero realmente é porque o algoritmo cho vai poñendo, non? Cho vai facendo, cando vas facendo scroll vai aparecendo aí, e chega ao móvil pois porque está alimentado tamén o algoritmo por esa ideoloxía de quen move os fíos do poder. Non é que estemos nunha teoría conspiranoica, agora mesmo xa non agochan que os intereses dos gigantes tecnolóxicos son os que quitan e poñen xefes de Estado, non? E ante esta globalidade parece que pouco podemos facer, pero aínda así resistímonos a calar e a quedar quedas. Xa houbo épocas oscuras, saímos delas grazas ao esforzo, loita, exilio e morte de moitas mulleres e homes que deron as súas vidas por defender estas ideas democráticas e de xustiza social que nós queremos que a mocidade teña. E por eso, se estades aquí un sábado, será porque aínda queda xente rebelde, capaz de sacrificar a comodidade, de renderse ante o que parece que se move irremediablemente cara ao desastre e tentar cambiar o rumbo do mundo, abarcando cada un o que poda, polo menos ao seu redor. Sabemos que o problema, pero tamén sabemos a solución, non? E creemos que a educación é a única arma coa que paga a pena defenderse. Así que precisamos tamén que a rapazada coñeza a nosa historia de loita e resistencia para que poda crear unha opinión crítica da información que reciben a través das redes. Eu creo que durante moitos anos desta chamada democracia do 78 descoidamos a importancia da educación. Non sei se intencionadamente desde os sucesivos gobernos ou porque non se decataron de que este branqueamento e ocultamento dunha parte da historia só iba a conseguir que se repetise. Por eso nos libros de texto que estuda a nosa rapazada desde primaria a universidade non se fala sobre o Reino de Galiza, que parece que non existiron os suevos nunca, non falamos das disidencias sexuais na Idade Media, parece que non existiron persoas con diferentes orientacións sexuais ou identidades de xénero ata a actualidade. A verdade é que sabemos moito dos reis católicos, do Cid Campeador, pero non aparece de igual xeito no currículum escolar pois Ángel Casal ou María Miramontes ou Mercedes Abella. Non nos falan dos miles de maestros e maestras asasinados no golpe de Estado e os nosos rapaces non saben o que supuso esta xeración perdida de intelectuais e activistas que provocou o golpe de Estado do 36. Ainda por riba o tema das a final de curso, aí rápido, porque ten que entrar na ABAU, agora creo que xa é a PAU, xa me perdín desde a selectividade, pero vamos, que se dá rapidiño e así sin dar moito. A verdade é que os docentes sei que tamén a veces temos medo, non teñen tanto medo, metennos o medo no corpo, a xente ten medo de ser acusada de adoctrinar, de ideoloxizar desde as aulas, a autocensura moitas veces impide a moito dese profesorado enfrentarse a traballar estes temas nas aulas. Así que atopámonos a rapaces incluso de primaria cantando cara ao sol ou facéndolle calar ao profesor dicíndolle que con Franco se vivía mellor. Temos que ter recursos para poder facer fronte a isto e tamén temos que ter seguridade legal que nos permite evitar esas posibles denuncias das familias. E temos todo iso, e deso imos a falar. Ademais, imos traer exemplos de como se está facendo, e o mellor de todo, imos ver como xente moza, porque non todos son fachas, aínda que non o queiran facer creer, hai xente moza que se está creando contido diferente nas redes, enfrentándose ao algoritmo e demostrando que tamén somos moitas e moitos os que estamos dispostos a facer memoria, para promover a reflexión sobre o pasado e para entender o presente e decidir o futuro que queremos para a nosa sociedade. E esa frase non é miña, que é de Eva, e é boísima. Así que grazas por estar, por querer facer memoria con nós. Estamos a vosa disposición para transmitir a historia que nos silenciaron as novas xeracións de escolares e creemos que eso vai axudar a crear unha sociedade na que non teñan cabida os discursos fascistas. Vou deixar con Eva, eu vou a quedar toda a xornada por si tendes, non sei,
queixas, ideas, suxerencias para a área de Dereitos Civis da Deputación. Eva está nerviosa porque imos enriba da hora e témolo todo aí moi apretado porque queremos chegar ao Grándola, ao Obradoiro, que temos aí tamén cravos dispois para repartir para os valientes e valientas que han chegado hasta 7 da tarde. Entón, nada, vamos, tendes o programa a todos, vamos explicarvos un pouquiño máis e dar pasos á primeira das ponencias. Sí, comentar unha cousiña que eu escribín a todas as persoas, desde a organización, escribimos as persoas que vos anotastes para darvos os recursos do ano pasado, as ponencias que foron gravadas e recursos do ano pasado. Bueno, porque algúns, pode que moitos non viñestes e polo menos para telos. Se alguén non se anotou no correo electrónico que o faga, porque imos facer o mesmo acabar estas xornadas. O link que deixamos xa vai incluir tamén os materiais e cando teñamos os vídeos, porque precisamente esa é un pouco a idea, deixarvos recursos e facilitarvos o voso día a día. Comentar que estamos tanto Lorena como eu para o que necesitedes a nivel técnico, práctico, operativo. Intentaremos estar ben nas horas e, como xa vos comentei tamén por correo, imos adiantar un poquinho a programación da tarde para acabar a 7:20, 7:25 e chegarmos, quen queira, obvio, a cantar o Grándola, que tiñamos pensado facelo aquí, pero creo que vai ser mellor unha cantata comunal moito máis forte, moito máis forte. Tamén contarvos que tendes aí para que botedes un ollo, que os libros non son para regalar, que son nosos, que os trouxemos das nosas librerías, teñen ali asinaturas e os dedicados, pero para que virades, lle botedes un ollo por se vedes algún que vos interesa e despois tamén podedes achegarvos aí a Lilita Collelos, que xa nos dixeron que nos iban a abrir para ter a disposición de quen quixera facer algunha compra destes libros. E, nada, simplemente anunciar que a programación do ano pasado, cando falamos de Fe en Memoria, había a dúbida de haberá material haberá a posibilidade de facer varias xornadas, e que tivemos que desbotar. Da primeira xuntamos tanto na segunda e temos xa unha programación para a terceira e para a cuarto, quen chexa lá? Terceira e cuarta, porque afortunadamente hai moitos recursos, hai moita xente que está traballando ao redor da memoria, e se cadra si isto é un espazo de acubillo, de xuntanza, de reflexión e de diálogo para todas as persoas que estamos niso, pois benvido sexa. E para non saltarnos as horas, a primeira intervención que pensamos que era interesante para vos, os roteiros, as camiñadas que se fan, que nos institutos, que nos coles gozan de moi boa aceptación. Entón, moitas veces, coa excusa de que imos de excursión, podemos meter a memoria tamén en distintos roteiros. E despois imos tamén un espazo para literatura. O ano pasado fixemos unha primeira achega de libros para a memoria, que temos aí a guía que presentou Pilar San Pedro, que editou a Comisión Histórica da Asociación de Memoria Histórica do Barbanza, que teñen unhas guías e uns traballos maravillosos, tedes aí para ver, e o audiovisual. E moitas veces é o que decimos, non está no currículum, non está na programación, pero hai fendas nas que podemos coar estas cousas, como pode ser un cineforum, como pode ser a biblioteca, como pode ser un paseo, unha excursión. Eu quería comentar un detalle, e é que unha das propostas didácticas que convidamos para viren a mosar, pois desestimaron a noso convite precisamente por medo. Desde a parte da dirección dixeron que claro, que iban a ser gravadas e que ademais agora co decreto de neutralidade, que, unha das propostas que o profesorado tiña un traballo magnífico, dixeron que non viñan, un pouco porque desde a dirección que non lles parecía apropiado, tiñan medo, non? Entón, cando falas de autocensura, pasounos aquí nisto, non? Entón, é algo que... Sí, o decreto este que sacou a Xunta o ano pasado aí no verán, para que ninguén se dera conta, pouco barullo facemos co tema, no que decretou que as actividades extraescolares ideolóxicas estaban prohibidas nos centros, e quedaba así o de ideolóxicas, non sei, a opinión de direccións ou de inspectores. Entón as familias tamén se apoian neso moitas veces para botar abaixo actividades, pero nada, deu-nos bastante pena, era un proxecto ben bonito, pero, aínda hai moitos que quixeron bien, igual os convencen. E moitos máis que non están aquí. Pois deixamos vos coa proposta de camiñadas, de roteiros, cos que se ofrece desde o CAFI e cos que ofrece Maos Innovación. Pois poden vir Carlos e Ené.